Veña. Este é un ensaio, é un quencemento. E vermello. Atrapar. Moi ben. Tardou, pero chegou a boa pregunta. Ai, veña. Globo rojo, pregunta picante, Desi. Agora que? Estás preparada? No. Pois a pregunta é a seguinte. Vai aparecer aí. Está preparada para todo na vida. A ver. sí. Probaches as famosas camas de cartón das Olimpíadas? Ollo coas camas de cartón. Bueno, Vos pero- sabíades isto? Que hai camas de cartón? Non o sabe o público. Eu Pois tampouco, hai camas. Mirade, Sí. mirade aí. As camas da Vila Olímpica de Tokio van ser de cartón para evitar a intimidade entre os deportistas. Sí. Pero que pasa cos No, deportistas? non era para iso, era por... Para qué? Bueno, por aforrar, non? Penso, forrar. Era para cartos. forrar. Hombre, Pero, Sí. eu creo que sí. a ver, pero dormir nunha cama de cartón tamén Además que logo non che somos doerán cómodas. os músculos. Eran incómodas, Sí, incómodas. eu dormín como Sí, unha non sei. reina. Aí, imagina, A perna eran solta moi dormindo. pequenas, imagina os grandes, os de baloncesto. Di Javi que eran moi pequenas. Eu creo que sí. O sea, que hai dous que Para había un nós, enriba do nós outro. tampouco somos moi grandes, bueno, enriba Bueno, do outro, pero que sí. a pregunta non vai por aí, Xos, A Vale. ver. estou yo A dicindo pregunta iso. vai que se dice que entre os deportistas, que estades todos aí a eito, ¿no? Que é un pouco la isla de las tentaciones, todos guapos, musculados, e estades todos remexidos, ao final sempre surgen cousas, ¿no? Sí, surgen, Por eso vos sí. poñen as camas de cartón. Bueno, Non fan ruido. A ver, Desi vai falar, atentos. non vou dar detalles. Da, A ver, home, no, da. a ver, digo que sí. Que hai No, que aprobei. que aprobaches. Sí. Ben Que probada. Que, Ah, non fai falta que digas máis, non fai falta que digas máis. que Cada aprobaches quen a que aprobou imaginación. sin dormir, dices. Claro. exacto. Home, dormir... E todo mal, eso. ¿no? Mal. No. Función fixo.